¿Y cheques para Cuba o algo así? Sí, no sé si aquí, sí, a Cuba, pero no. ¿De qué es? ¿De qué? Que o goberno de Aragón sacou unha convocatoria aí 14.641 14.041. ¿Qué tal, chicas y chicos? Chicas y chicos. Bien. ¿Qué tal, alcalde? Bien, bien, bien. Estamos aquí. Ben, dous temas. Empezamos primeiro coa Xunta de Goberno. Quito isto. Moi bons días a todas e a todos. Estamos xa? Ben, empezamos cos temas da Xunta de Goberno. Hai, como é habitual, diferentes licencias de obras. Unha vivenda en Silvouta, outra vivenda na Rúa Vázquez de Parga, outra vivenda no Viso, outra en Vilariño de Nemenzo, a construción dunha nave industrial na Rúa da Comunidade Valenciana. Isto ven caendo no polígono da Xeonlla. Ben, en outro orden de cousas, poderíamos salientar a aprobación da terceira fase de medidas correctoras no Estadio de San Lázaro por importe de 140.323 euros. A partir da aprobación do proxecto virá a licitación e sacarase a concurso a obra. Tamén se aprobou a oferta pública de emprego para o ano 2021, que basicamente incluyen 23 plazas de funcionarios na quenda libre e 5 plazas de promoción interna. Dentro das 23 plazas libres, o grupo máis numeroso, 12, son para a Policía Local, e despois unha para bombeiro, unha de técnico informático, unha de xornalista, unha de arquiveiro, en fin. E nas plazas de promoción interna son tamén fundamentalmente de 4 da Policía Local e unha de bombeiros. Ben, en outro orden de cousas, dase conta de diferentes sentencias judiciales e tamén se aproba as obrigas derivadas do 14 concurso Compostela de álbumes ilustrados por un importe de 9.000 euros, que serán aportados 8.000 polo Concello e 1.000 pola editorial Calandraca, que é o noso socio en esta convocatoria de álbumes ilustrados xa desde hai 14 anos. Por último, eu quería salientar dúas cousas. Unha con relación aos bonos de compra. Bueno, hai unha subida importante desde o venres, pero aínda queda moito camiño por percorrer. Actualmente se retiraron 5.783, temos 326 comercios e establecimentos de hostelería adheridos, e se retiraron 5.783 bonos. Eso quere decir que ainda quedan como 15.000 bonos por retirar. Por lo tanto, hai que animar a todo o mundo pois a
a que utilice máis os bonos. Queda de plazo hasta o día 10 de decembro. Tiñamos, en principio, unha cantidad total de 600.000 euros e 20.000 bonos, polo tanto, eu espero que con estas medidas que se adoptaron esta cifra creza significativamente ao longo dos próximos días. E en segundo lugar hai outro tema que me fai moi feliz, pero que non podemos descuidarnos, que é o Carballo de Conxo. Sigue de número 1. Este fin de semana tuvemos un impulso importante e saímos con 3.200 votos de diferencia con relación ao que vai de segundo, pero non podemos descuidarnos. Queda de plazo hasta o día 20 de novembro e teño que lembrar que onte, media hora despois da rolda de prensa que tuvemos aquí e de colgalo na página web, o Goberno de Aragón fixe un chamado público a apoiar a Sabina, que é o árbore que propón Aragón. Por lo tanto, de momento, imos ganando, pero esta situación pode revertirse. Por lo tanto, hai que seguir insistindo en facer chamados para que todos nos impliquemos en apoiar o Carballo de Conxo. Bueno, estes son os tres temas que iba a comentar. Non sei se hai alguna pregunta. Solo hai unha e ampliamos a 10.000 euros. Tamén os vendeu? A tenda vendeu todo o que tiña que vender. Claro, ahora moitos dos clientes atópanse con que chegan ali para que comprar os outros e non. Bueno, que teñen que facer? Meter en cousas que non onde se apetece. Quero dicir, vai ter amanhã eso, vai se poder despasar. Non, pero non sei cal é o problema. Si xa é que se agotou o cupo que tiña a tenda, a tenda tiña 6.250 euros, ampliouse a 10.000. Bueno, non sei se felicitar esa tenda ou facer outra cosa, pero quero decir que eu... Sí, bueno, é unha tenda de cómics a que tiña agotado. De feito, había dúas tendas, que unha que agotara e outra que estaba a piques de agotar. Bueno, vamos a ver como va o resto. Non descarto que ampliemos un pouco ese marxen, non? Pero, bueno, en principio o objetivo de poñer o tope era para que un maior número de establecimentos se poideran beneficiar. De feito, temos 326 establecimentos. Por lo tanto, se hai algún que xa agotou os 10.000 euros, quere decir que hai moitos que ainda non se estrenaron. Claro, pero a cuestión é, agora, que xa se deu un tempo que temos os bonos, non? En todo caso, eso... Hai comercios que non, que vese que non van a ser capaces de... Sí, eu creo que non son capaces porque non se implican. É dicir, todos os comercios que se implican, porque eu creo que hai un tema que é moi sinxelo, que cando chega un cliente, podes ofrecer ti tamén a oportunidade. De dicir, oye, mira, tienes esta posibilidad, si tú no te has dado de alta, te lo hacemos en el comercio y te damos de alta. Eso é moi bo para o propio comercio, porque ese comercio, de feito, ese establecimento que ti estás mencionando é un establecimento especialmente proactivo. El chama aos seus clientes, non só de Santiago, sino do resto de Galicia, o digo porque o sei, e es di, oye, aquí hai unha oferta que se ti queres vir, tes un 40% de subvención para comprar cómics, e polo que vexo, el solo é capaz de gastarse toda a subvención. Pero, bueno, vamos a ver se somos capaces de que se impliquen outros. Hai outros que tamén van ben, hai establecimientos que xa levan 4.000, 5.000, 6.000 euros, e hai outros que van a cero. Pois eu creo que, en parte, os que van a cero é porque eles non están manexando isto. É dicir, o propio cliente, o propio establecimento, cando podes esperar a que veña o cliente co seu bono, é unha opción, pero hai outra opción, e ademais aproveito para facerlles un chamado a que fagan eso, que cando che ven un cliente, di, oye, mira, se ti queres, podes pedir hasta 3 bonos e podes comprar máis na tienda
e, ao mesmo tempo, incluso ti aforrar diñeiro porque te sale máis barato. E, de feito, eu vexo que as tiendas que se implican prácticamente están acabando. E as tiendas que non se implican, pois, ao mellor nin se estrenan. Por lo tanto, hai que facer un chamamento precisamente a que tomen exemplo. Non é a única tenda, hai algunha máis que prácticamente os 6.000 euros se os leva esgotados. E iso quere decir que se leva esgotado 6.000 euros ou 10.000 euros, quere decir que xa ten 200 unha e 300 clientes a outra, que, e a mí me chama a atención como un ten 200 clientes ou 300 e outro non ten ningún. Pois eu vexo que hai unha gran diferencia, que é a implicación da propia tenda. Cando ven o cliente, compro unha camisa, pois podes decirle, vale, pois te la vendo e te la cobro. Ou podes decirle, oye, mira, botoche unha man para que baixes o teu bono, e se queres, polo mesmo precio, a parte da camisa, podes comprar outra cousa. E se baixas os 3 bonos, podes levar 2 camisas ou 3 camisas, e prácticamente polo mesmo precio que levabas unha. Bueno, pois, aí temos que implicarnos todos, non? Eu queria preguntar polo tema da plusvalía. Hoxe publicase, bueno, coñeceremos ese de máis en profundidade ese decreto para regular o tema da plusvalía, un pouco que valore o anuncio, alcalde, e como, un pouco se teñen calculado, porque o vais a reformular, por lo tanto, hai unha parte que o Concello deixará de gañar. A ver se me estou explicando. Entón, que teñen calculado canto supón? Non, non temos. En principio, nosa orientación que temos da Federación Española de Municipios e Provincias, e o Consello que nos dou, o dixen o pasado venres aquí, é que presupostemos a mesma cantidade. E en principio estamos en ese tema. Unha vez que estudiemos o decreto, pois veremos que tipo de axustes poderan ser necesarios realizar. De momento, esa avaliación non a temos, porque ademais confesolle que non coñezo o contido do decreto, coñezo a información de prensa que se adiantou nos medios de comunicación no día de onte, pero non é suficiente como para tomar decisións. Pero, máis ou menos, supoño que será pouco, non? Que deixe esa diferencia. Non me atrevo a contestar. Non o sei. Algo máis? Sí. Polo tema do servicio de limpieza. O Comité de Empresa do Urbaseo di que non se lle pode votar tampouco, un pouco respondendo que vostede dixo venres, a culpa ao incivismo dos cidadáns, sino que hai un problema serio co tema do servicio de limpieza, que fai 2 semanas que lle solicitaron unha reunión, que vostede non contestou. Mire, o Comité de Empresa que se ocupe do que se ocupa, que é defender as conquistas sociales dos traballadores. E iso é o que se ocupa o Comité de Empresa. En este fin de semana estuvemos vivindo problemas derivados de unha ponte, problemas derivados de 2 camións que están estropeados, consecuencia de, precisamente, da situación do servicio, e, desde logo, nós o que nos temos que ocupar é do servicio. Iso é do que nos temos que ocupar. Non é, o Concello non lle corresponde negociar co Comité de Empresa. Podremos escoitalos en algún momento, pero a negociación entre a empresa e os seus traballadores e entre os traballadores e a súa empresa, non é co Concello. Hasta ahora, o maior cambio que se operou no servicio en Santiago foi non traballar os sábados, que é unha conquista que conseguiron con un goberno anterior, e que eu non dubido de que sea unha conquista para os traballadores, pero non teño tan claro que iso significara ninguna millora para os ciudadanos. E, desde logo, cando paso os domingos pola mañán, me queda claro que para os ciudadanos non foi unha conquista que non se traballe os sábados. Para eles pode que sí, pero, e non o cuestiono, pero para os ciudadanos non. Por lo tanto, e en canto ao tema do civismo, é unha evidencia o que dixe. Nunca se recolleran tal cantidad de elementos na vía pública, tendo en conta que é un servicio gratuito o que se presta, e nunca pasara unha cuestión desta magnitud
que ademais sabemos todos, colchós, muebles de cociña, sofás, frigoríficos, neveras, frigoríficos e neveras é o mismo, de todo tipo de elementos tirados na vía pública. Eso non pasará, lóxicamente son condutas sancionables e espero que sean sancionadas, sobre todo porque hai unha alternativa absolutamente gratis, que é ou a de leválo ao punto limpio ou a de chamar por teléfono e coordinar eso. Se dixen que faremos unha campaña e xa sei que todo o mundo aproveita ou intenta aproveitar que o Pisuerga pasa por Valladolid, pero non é este o caso. Vais a reunir entón cos traballadores en algún momento, como eles queren? Non necesariamente. Por exemplo, que eles queren coñecer se se contempla a posibilidade de aumentar o número de traballadores. O que eles coñecen, eles teñen toda a información, porque o prego de condicións é público. E as ofertas das empresas aínda non, pero conoceremos as ofertas das empresas probablemente a semana que ven, no momento en que se fagan públicos os informes. Por tanto, eles coñecen o prego de condicións, coñecen os estudios económicos, porque que se someteron a exposición ao público, por tanto, teñen toda esa información. Entón, contemplase que somente o número de traballadores. Eu non lle vou a contestar. Eso é público e está publicado. Bueno, e se o servicio non está funcionando como se debe, non se contempla a posibilidade de sancionar a empresa? Por suposto que sí. O que ocorre é que estamos en unha situación sin contrato e con un servicio que quedou obsoleto. Pois por eso hai que contratar un novo servicio. Ahora mismo é moi complicado sancionar a empresa porque se avería un camión cando ese camión non tiña que estar de servicio. E cando se averían dous, cando ningún dos dous tiña que estar de servicio, porque todos esos vehículos tiñan que estar retirados do servicio. O que eu lle volvo a repetir é que non nos intenten vender lavadoras. A preocupación do Comité de Empresa sempre foi a mellora das condicións económicas e sociales dos traballadores. E cada un se ocupa do seu papel. Nós nos ocupamos de representar aos veciños, de ocuparnos de que o servicio teña un coste razonable e de ocuparnos de que o servicio funcione o mellor posible. Ahora mesmo hai unha situación de precariedade a piques de concluir. Espero que a finales deste mes ou principios do mes que ven poidamos proceder á nova adxudicación do servicio e, polo tanto, a partir de aí, pois, nos entenderemos. Pero o Concello contrata unha empresa. As relacións entre a empresa e os traballadores son unha cuestión que debe resolver entre a empresa e os traballadores. E mentre non adxudiquemos un novo servicio, porque queixas hai, xa sabes. Pois estamos en riba do tema, millorando todo o que se pode, pero se hai dous camións averiados, temos dous camións averiados. Bueno, ese é un problema. Estamos requerindo a empresa para que consiga outros camións, están en elo, pero o que é certo é que esos camións non deberían estar de servicio xa desde hai polo menos un ano. Bueno, nada máis, xa che contestei a todo. Se é de outro tema, deste xa contestei a todo. Quería preguntar acerca do local que iba a Paluso, que se atopa en situación de obra e se pode adecuar as necesidades da asociación. Non, ese foi o acordo. Cando falamos da cesión do local, Paluso conocía perfectamente as condicións do local e Paluso dixo que non iban a ter ningún problema a arreglalo porque tiñan moitos amigos que lles iban a axudar. Por lo tanto, o Concello aporta un local de 100 metros cuadrados baleiro e en este momento Paluso organiza unha campaña para que todos os amigos de Paluso lle axuden. Nos cedimos un local gratuitamente que é un baixo en unha zona importante que é Pontepedreña. Por lo tanto, se podría, pero forma parte do acordo que deso se iba a ocupar Paluso e iban a xestionar eles as axudas.
Esas foron as condicións e estou seguro de que Chus ratificará que eso formaba parte do acordo. Alguna pregunta máis? Sí, ten reunión cos comerciantes nun rato de que van a falar. Porque tamén dixeron unha preocupación era o tema das vistas de limpeza no casco histórico. Escoitarei o que eles teñan que decir. A reunión se efectúa a petición da Asociación de Comerciantes e, polo tanto, atenderémola. Esa preocupación é unha preocupación que compartimos todos e que o goberno fixo que tiña que facer, que convocar un concurso novo. Bueno, agora espero que esta semana se presenten os informes técnicos que permitan resolver a fase máis complexa, que a fase, digamos, técnica e administrativa, e a continuación se poida abrir a oferta económica, que é prácticamente automática, é dicir, eso hai un esquema de puntuación que en función do precio que ofrece cada un se valora automáticamente. Pero a parte máis complexa, que a parte técnica e administrativa, eu espero que esta semana quede sustanciada. Os camións están afectando a recollida? Hai ámbitos con atraso na recollida? Supoño que sí, pero eso é un tema que é preferible que lle pregunten a Mila, que é que o leva. Sei que hai un camión de carga lateral que non está operativo e creo que hai outro camión tamén que non está operativo, pero que estaban intentando arreglarlo de carga lateral. Creo que non o poideron arreglar esta mañá, que esta mañá non estaba operativo. Bueno, esta mañá non, a noite pasada non estaba operativo. En todo caso, me remito á concelleira delegada, que terá un coñecemento máis polo miúdo do que poida ter eu. Algo máis? Perfecto.